Ola, os seguimos con un novo xogo de auga, o traspaso de auga descendente. Soamente necesitas moitas gañas de xogar e caldeiros de auga de diferentes tamaños. Imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga e a pesares de que non tes que meterte na auga, vas quedar ben molladiño. O xogo durará un tempo indefinido, dependerá das destrezas de todos e todas as participantes, mais non debería durar máis de 6 minutos. Para xogar preciso ter posto o bañador tantos caldeiros coma participantes, pero teñen que ser de tamaños diferentes. Un balde baleiro e outro con auga, e roupa de muda. No xogo elimínase alguén? Non, é un xogo cooperativo. E isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de traspaso de auga descendente. Paso 1. Formamos equipos. Estes non deberían ser de máis de 5 participantes. Cada equipo vai competir co outro. Non pode haber equipos con diferentes números de membros. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo se senta no chan ou nunha cadeira. Os participantes colócanse un detrás do outro. O de adiante terá o caldeiro de maior tamaño e o que ten detrás outro un pouco menor, e así ata chegar ao último que terá o máis pequeno. Paso 2B. Seguimos preparando. Unha vez colocados, soamente falta colocar un balde grande de auga diante do primeiro xogador e un caldeiro pequeno detrás do último xogador. E o máis importante, colocar unha venda aos participantes, xa que xogarán ás cegas. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da fila enche o seu caldeiro coa auga que ten no balde e o levanta coas dúas mans por enriba da súa cabeza para botar a auga no caldeiro da persoa que ten detrás. Paso 4. Que molladura! O segundo, cando recibe a auga do primeiro, repite esta acción e así ata chegar ao último da fila, que ten que botar a auga que lle chegou no caldeiro baleiro que ten tras súa. O último debe gritar «Auga vai!» cando xa teña a auga botada ás cegas no caldeiro baleiro. Paso 5. Repetimos. Cando escoite o berro, o primeiro empeza novamente
o proceso de encher o caldeiro no balde e pasarllo ao de detrás. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando o caldeiro que está detrás bote por fora. Nese intre, o director do xogo avisará do gañador. O resto de equipos continuarán xogando ata que tamén eles consigan que o seu caldeiro rebouse auga. Listo, e agora a xogar! Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas!